Moi boas, benvidos e benvidas unha semana máis a Lumen Slot. No vídeo desta semana teremos o Zero Metano, a segunda unidade do Cupra que se verá nesta canle marcando os seus tempos en pista. Para min, unha decoración moi bonita. Estamos vendo un par de voltiñas da primeira sesión polo carril exterior do Zero Metano e aproveito para contarvos que en breves tamén subiremos contido do mundo do Sim Race, do mundo das carreiras virtuales. Os tempos desta primeira sesión foron unha volta rápida de 8.741 e un tempo total de 1.32. Vemos agora a segunda sesión íntegra, donde o Cupra fixo unha saída e aínda así mellorou o tempo. Unha auténtica pena esta saída porque estaba rodando moi ben, pero bueno, aínda así veremos que tempo fai. Vedes se é certo que estaba rodando ben, que facendo unha saída mellorou un segundo. Fixo un tempo total de 1.31 e unha volta rápida de 8.611. Pasamos agora ca primeira sesión polo carril interior, que é a que veremos íntegra, porque fixo o mellor tempo aquí que na segunda tanda. Como vemos, os non estaba fino de todo e o Zero Metano non quería colaborar, que se ía de morro bastante. Como nos tempos do carril exterior non estuveron mal para facer unha saída, pero sei que este coche podería facer moito mellor nas súas tandas, pero é o que hai. Aquí rodamos a dúas sesións e tamén nas carreiras pode fallar o favorito, ¿no? Por así decirlo, pois aí estamos. Os tempos marcados son de unha volta rápida de 8.735 e un tempo total de 1.33. Vamos a ver unhas voltiñas da segunda sesión polo carreiro interior. Donde vai mellorar a volta rápida, pero non o tempo total. Un tempo total de 1.35 e unha volta rápida de 8.647.
Como vos decía antes, non só sei que o cero metano pode dar máis, sino que fora da canle, nos tempos do meu circuito, o cero metano está un par de postos por encima do Cupra de Filippi, pero así é. Imos agora cos tempos, donde no carril exterior o cero metano entra cuarto cun tempo de 1:31, podería ser líder, é unha pena, e no carril interior entra quinto, empatado en tempo, pero con peor volta rápida. Así que nada, por aquí o deixamos. Ata a próxima.